A súa presenza neste evento que servirá como punto de saída deste Nadal 2015. Un evento no que contaremos coa presenza de 4 corais polifónicas da provincia de Lugo que nos amenizarán a tarde cunha serie de panxoliñas e ao mesmo tempo nos abrirán o apetito por estas tan sinaladas e especiais datas. Non quixera comezar este acto sen antes agradecerlle a Coral Polifónica de Chantada, unha institución tan importante, embaixadora da miña vila, que conte comigo para este acto, é toda unha honra. Comentarles que, xunto coa Coral Polifónica de Chantada, actuarán neste certame a Coral Polifónica Samoeiro, da Pobra do Brollón, a Coral Polifónica do Concello de Sarria e a Coral Polifónica da Pastoriza. Sen máis dilación, imos dar comezo ao concerto e agradecerlles unha vez máis a súa presenza e agardar que pasen un guanaco. Imos dar unha calurosa benvida á primeira coral polifónica desta noite, que é a Coral Polifónica Samoeiro. A Coral Polifónica Samoeiro forma parte da Escola de Música Municipal da Pobra do Brollón. Foi fundada no 2008 e participa desde os seus inicios no programa de actuacións promovidas polo Concello da Pobra do Brollón. Neste apartado compre destacar a xuntanza anual de corais que xa vai pola terceira edición, xuntanza na que 2 corais invitadas comparten escenario coa coral local. Tivo o prazer de compartir escenario coa Coral Coralís da Coruña, a Coral Polifónica de Quiroga, a Coral Polifónica de Chantada e a Coral Polifónica Beato Sebastián Aparicio da Gudiña. A Coral Samoeiro conta na actualidade con 20 membros e está a ser dirixida polo xove director don Fernando Esteves Rodríguez, quen está a cursar o grau superior de música na especialidade de clarinete. O repertorio da Coral Samoeiro é moi variado, pasando por cancións tradicionais galegas a versión de grupos tan famosos como os Beatles, sen esquecermos, por suposto, das panxoleñas de Nadal. Hoxe cantarán 4 pezas, todos contentiños, Déanos Señora, Adeste Fideles e Noche de Paz. Con todos ustedes, a Coral Polifónica Samoeiro.
Imos a presentar a segunda coral polifónica desta noite, que é a coral polifónica do Concello de Sarria, que comeza a súa andaina oficial no ano 2006, dando cun bo número de coralistas procedentes da desaparecida Coral de Meigas e Trasgos, fundada en Sarria nos anos 70. Conta con 30 voces mixtas e as súas actuacións en Sarria son frecuentes, destacando a súa participación anual nas festas de Corpus, Semana Santa, San Xoán, Santa Cecilia e Nadal. Destacamos o encargo recibido no 2005 para cantar a misa solemne do Mosteiro de Samos con motivo do seu 250 aniversario, así como a súa participación en diferentes encontros corais e intercambios con outras agrupacións dentro e fora de Galicia. Como membro de FECOGA, Federación Coral Galega, participa con regularidade nos concertos de panxoliñas organizados pola sección lucense de dita entidade. No ano 2010, e coincidindo co ano xacobeo, a coral realizou o Camiño Francesa Compostela. Ao finalizar cada etapa, a coral participaba cantando a misa da igrexa de cada vila. Tamén foi invitada a cantar a misa do peregrino na Catedral de Santiago de Compostela. O pasado marzo, a coral ofreceu un concerto de música sacra na igrexa de São Domingo. O seu repertorio amplo e variado, incluindo numerosas pezas polifónicas clásicas, religiosas e populares. Desde o ano 2007 organiza o Encontro Coral Vila de Sarria. Está dirixida pola profesora superior de coro Berta Urbay e ofrécenos 6 pezas: a desde Fideles, Aleluya, Ledicia no Mundo, Rama Lama Ding Dong, Feliz Navidad e Stand By Me.
A Coral Polifónica da Pastoriza foi fundada no ano 2006, cando comezan os ensaios con entre 8 e 10 compoñentes, a maioría mulleres. Os seus integrantes vanse sumando pouco a pouco ata chegar na actualidade a 30 homes e mulleres, tanto da Pastoriza como de diversas parroquias e localidades achegadas. A agrupación ven realizando dende os seus comezos concertos en datas sinaladas como a Nadal ou Reis, así como no Día das Letras Galegas, entre outras. Tamén participan numerosas misas en festas patronais da localidade, como noutras celebracións do tipo de bodas ou comunións. Participou no programa televisivo A Solaina e realizou intercambios con diversas corais doutras localidades en certames e festivais. Entre o seu repertorio habitual pódense atopar dende pezas tradicionais galegas a obras clásicas ou populares como a boleros, habaneras ou cumbias, así como a citada música litúrxica nas misas nas que participa. A coral enténdese como unha acta musical da que aínda que pretende ter tamén un componente social non hai maneira, xa que serve como elemento de cohesión entre veciños e veciñas que se xuntan para aprender a cantar nos pais en micro, pero sobre todo para pasar un momento agradable e gozar da música. As súas 5 pezas serán Vin de Veroneno, Xa vos naceu, A Estrela, Naceu un neno moi mono e Con un sombreiro de palla. Con todos vostedes, a Coral Polifónica da Pastoriza.
Ten 50 anos de existencia, foi fundada por varios veciños amigos do canto, sempre contou cun magnífico nome nesta vila. Fixo concertos en todas as capitais de provincia de Galicia e tamén en case todos os concellos que contan con corais. Gravou unha cinta de cancións e un disco e colaborou con Andrés Obarro na canción Adeus, adeus. Na actualidade conta cuns 40 coralistas e fai alrededor de 12 actuacións cada ano. O seu director é Marcos Fernández Varela e as súas cancións neste certame serán Da Rosa Rosiña, Navidad, Alá medianoite, A Run Run e Adeus, adeus. Rematamos coa coral polifónica de Chantada.
Bueno, xa con esta última canción vamos despedir o festival, e ainda despois habrá entrega de premios, etc. Esas cousas que xa acata os directivos, pero no que a min respecta vai ser a despedida, entonces da despedida do concierto, lógicamente. Esta vai ser unha panxoliña, unha canción que xa levamos recuperado de un ano, que facía nas súas mellores etapas a coral, e vamos a facer para disfrute de todas as corales e de todos os presentes, que o adeus adeus de Andrés do Barro, pero non sin antes desexarles a todos unha feliz Navidad e un próspero ano novo. Moitas gracias. Deixo o meu camiñar nas corredoiras, as miñas mans nas pedras, no vento, os queixumes, as verbas, os soños e as lembranzas. Quixera que o río e as pontes gardaran os meus prantos e o seu rumor levara a tristura que deixo nesta perda da miña vida, perda da miña alma xa baldeira. E hoxe marcho, miña santiña, deixando todo o que eu quero. E hoxe marcho, meu amor, levando todo o que eu quero.
Bueno, imos a proceder á entrega dun CDs da Coral Polifónica de Chantada, gravados por dita coral e subvencionados pola Fundación TIC da Deputación de Lugo, que se poden adquirir polo prezo de 5 euros. Neste auditorio, no día de hoxe, houve unha sede da Coral Polifónica de Chantada na Casa da Música os luns e os mércores ás 8:30 e ás 9:30 do serán. Imos a proceder a entrega de agasallos aos corais, para o cal pedimos un representante de cada coral no escenario. Os premios serán entregados polo señor alcalde de Chantada, don Manuel Lorenzo Varela, pola diputada provincial, señora García Porto, e máis polo concelleiro de Cultura do Concello de Chantada, Manuel Dieguez Carballo. Vai facer entrega delas hoxe aquí. Pilar, moitas gracias. A de Pobra de Brollón, que lle fai entrega de Fernando. Mónica de Chantada, que lle fai entrega, no, de Sarria, perdón, que lle fai pasar. Que é a primeira vez que ven aquí a visitarnos a Chantada, que lle fai tamén entrega o señor Concelleiro de Cultura. En nome da Coral Polifónica de Chantada, en nome de todos os que están aquí ao meu lado, feliz Nadal para todos vostedes e próspero ano novo. Moitas gracias. Quixéramos tamén agradecer a área de Cultura da Diputación Provincial, Fundación TIC da Diputación Provincial, o Concello de Chantada, as corais participantes, Galletas Aveiga, Distribuciones Calambuco, IES Valdo Asma, Adegas Vía Romana, Adegas Pincelo, participación con este. Nada máis. Bon Nadal e próspero ano novo, moitas grazas.